pueblo cuando piensan que serás el hombre del momento o la mujer. Y te camelan, se imaginan que le puedes afiliar a muchos más. Imos tentar de empezar este acto sociocomunitario de rúa onde pretendemos seguir a sensibilizar a opinión pública e a pedirlle con intensidade ao Consello de Ministros que teña ben tratar canto antes as solicitudes que hemos feito de indulto para o compañeiro David Reboredo e que sean favorables a esos dous indultos. Entón, para facer este acto, pretendíamos que, en vez de estar todos así en redondo, porque as pombas están de cara ao Calvario, a parte por onde vive a familia de David, as pombas van a salir hacia lá, porque teñen máis posibilidades de voar con máis libertad. Entón, sería ideal que nos puxéramos todas e todos nas escalinatas do museo, nas centrales, e así tamén deixamos o espacio libre para cando se abran as portiñas das aulas das pombas que podan sair voando. Bueno, consideramos que é moi importante facer ao menos unha actividade ao mes para intentar non apagar este lume que se prendeu fai algúns meses, donde se pretende que se lle concedan os indultos ao compañeiro David. Por tanto, unha vez ao mes nos imos a encontrar, algunhas veces pola tarde, outros días pola mañán. Temos previstas dúas ou dous actividades máis no futuro, pero as iremos dicindo cando as teñamos ben organizadas. En principio, queríamos agradecerlle á asociación que nos prestan hoxe estas 160 pombas mesaseiras que, cando as soltemos, van a ir ao seu pombar. Sabedes ben que as palomas nacen, se crían, se manteñen, beben, se protexen das inclemencias do tempo no entorno onde poden facelo, que é, por decirlo de unha maneira, no seu fogar ou pombar. Esta é a filosofía do acto de hoxe. Pensar que as persoas como David deberían de estar no seu entorno sociocomunitario, veciñal, familiar, organizativo, para poder seguir prestando a súa colaboración ás melloras sociales que todas e todos estamos desexando. Decir que esta pancarta que xa empeza a ter certa, xa empeza a ser ben conocida, empeza a ter o peso do tempo de indulto para David, vai a ser levada esta tarde tamén na manifestación que a 6 da tarde vai a salir da Praza dos Cabalos ou Praza de España, como cada un lle quere chamar, vai a salir dali. Entón, vamos a levar a pancarta do indulto para David. Por tanto, invitamos a toda a xente que quera achegarse hasta ali, que vamos a andar en ese contexto tamén. Tamén queríamos saludar de forma especial e agradecer que os compañeiros da Asociación Lazos Pro Solidaridade do Comité Antesida de Ferrol, que viñeron hoxe aquí, dous compañeros desde Ferrol, porque querían estar en este acto. Outro día tuvemos unha entrevista que nos fixeron con unha emisora que teñen de radio, unha entrevista ben longa, ben interesante, e ali falamos da posibilidade de empezar a coordinarnos en toda Galicia para conquerir que se faga unha reforma da legislación vixente para que no futuro os penados doentes podan compaxinar as dúas ideas sin perxudicar a evolución terapéutica das persoas que padecen patoloxías aditivas. E, por lo tanto, vir desde Ferrol hoxe para estar aquí ás 12, eu os invito primeiro a vir aquí porque por lo menos nos saluden para que os coñezcades e porque nos vamos a xuntar nos próximos días a ver se conseguimos aquí en Galicia coordinarnos. Entón, eu lle agradezco que veñan aquí para agradecerlle con un fuerte aplauso que se hayan achegado hoxe a este espacio.
estamos acostumados a que nos metan en marróns. Eu son o representante da Asociación Lazos por Solidariedade, Comisión de Ferrol. Sí, ahora se escoita. Somos unha asociación de afectados polo VIH, polas drogas e pola exclusión social que ven traballando dende hai 17 anos, pola normalización destas tres cuestións, non tan, sobre todo nestes tempos, tan castigadas pola sociedade na que estamos a vivir. Non podíamos deixar de apoiar ao compañeiro David, porque moitos dos nosos compañeiros e compañeras en Ferrol tamén están sufrindo situacións similares. David actualmente é a representación de toda esta problemática que estamos a sufrir, pero hai moitos e moitas compañeras que están na mesma situación. Por lo tanto, isto non pode quedar exclusivamente na solicitude de indulto de David, que tamén, sino que temos que impulsar, como decía Antón, un cambio legislativo para que as persoas que teñen problemáticas adictivas pues non estean na cadea que, como podedes entender, presudica a súa evolución terapéutica. Entonces, nese sentido, non podíamos deixar de estar aquí con todas e todos vos. Moitas gracias. Bueno, tamén me informaron de que hai compañeiras e compañeiros de Lugo, ainda que non desesan salir aquí, pero que se han achegado aquí a Vigo para estar presentes hoxe neste acto. E a verdad que eso nos reconforta saber que nesta Galicia tan entrañable a xente somos solidarios, somos xente de ben, somos xente peleona e, por lo tanto, facer ese esforzo de viaxar tantos kilómetros nun sábado, a verdad que merecen o noso recoñecemento. E a ver se somos quen de coordinarnos e a ver se conseguimos cambiar esta legislación, que hai que darlle unha volta porque é unha legislación xa moi antigua, feita en épocas onde a pandemia das drogodependencias era tan intensa que se fixeron legislacións moi duras, pero que hoxe podríanse adaptar máis á evolución terapéutica dos doentes. O compañeiro Pablo Veloso vai a ler o escritiño que llevamos a mandar ao Consello de Ministros, porque cando facemos actos, facemos actividades, ou cando hai colectivos ou institucións que apoian o indulto de David, ao Consello de Ministros temos informado para que teñan presente constantemente e a ver se o próximo venres ou o seguinte, pero canto antes, algún venres destos que se reúne o Consello de Ministros teñen a ben tratar este asunto e a ver se é favorable a estos sentimentos que hoxe representamos aquí. Entón, hoxe vai a ler este manifesto Pablo. O programa de autoaxuda Imán Cedro da Unidade Asistencial de Drogodependencias do Concello de Vigo dirixímonos a vostedes para informarlles que no día de hoxe reunímonos nas escalinatas do Museo Marco na Rúa do Príncipe de Vigo. Amigos, veciños, familiares, profesionais e compañeiros de David Reboredo, Miguel, para desenvolver un acto sociocomunitario de rúa encamiñado a sensibilizar a opinión pública e, de forma especial, a este Consello de Ministros sobre a importancia de que, dentro da máxima celeridade posible, se traten e aproben os indultos solicitados polo Grupo Imán o pasado 12 de decembro de 2012 para David. Igual que fan as pombas mensaseiras, que sempre volven ao seu pombal, aínda que sexan postas en liberdade a moitos kilómetros de distancia, porque teñen algún mecanismo ou un instinto que lles permite localizar ese pombal, onde foron criadas. Criaron, alimentáronse, protexéronse e coidáronse. Nos hoxe, neste acto, fixemos unha solta de pombas mensaseiras, como símbolo do desexo que temos de que David sexa posto en liberdade, a través dos indultos solicitados, para volver a súa vida normalizada e integrada no seu contorno cidadán, veciñal, familiar e organizativo. Nós nunca tivéramos solicitado estes indultos se non coñecésemos como coñecemos o perfil do compañeiro David e os delitos polos que foi condenado. Ou, se David fose unha persoa que tivera
presudicado de forma grave ou reiterada a sociedade ou que supusese un perigo para o seu contorno. O amigo David foi nos últimos anos un bo cidadán, comprometido co seu medio como axente de saúde, mediador entre iguais, formador en programas de reducción do dano, así mesmo que solidario nas causas sociais que afectan de forma especial as persoas máis enfermas e empobrecidas da nosa cidade. É responsable, acudindo de forma continuada ás xuntanzas ordinarias, extraordinarias e xestións do grupo. Os moitos anos que David leva tratamento pola súa patoloxía adictiva ven a amosar que estamos ante unha patoloxía complexa de tratar e mesmo de acadar resultados positivos. Os riscos de recaídas forman parte dos procesos terapéuticos que, en moitas ocasións, son crónicos, pero non por iso renuncias a tentar conseguir períodos longos de estabilidade terapéutica, de gran importancia para o doente, os familiares e a sociedade no seu conxunto, de tal xeito que a consecución de obxectivos intermedios ou mesmo paliativos non deberían interromperse polo cumprimento de condenas de delitos cometidos que non son especialmente graves ou que non perxudican a sociedade no seu conxunto. O intercambio ou a venda de sustancias adictivas en pequenas cantidades entre consumidores debería terse despenalizado fai tempo, e as revogacións das suspensións de condenas condicionadas ao sometemento a un tratamento deberían dar paso a modificacións legislativas nas que se outorgue maior relevancia aos logros terapéuticos por enriba dos aspectos punitivos. Estimados señores, ministros, David Reboredo xa foi indultado pola opinión pública, por institucións e ONGs, como consta nas informacións remitidas a vostedes, polo que reiteramos as solicitudes dos indultos para David. Bueno, estas pompas que vos a soltar son do Clube de Mensaxeiras do Atlántico, que van a baixarse ahora aquí eles mismos para abrir as portiñas. Temos a idea que estamos falando, xa vos informaremos que día, cando e como imos a facer unha solta de pombas tamén cerca ou no municipio de Alhama, nun monasterio que hai que se chama do Sagrado Corazón, ali nun alto, unha capela que os internos ven desde as súas celdas e desde os patios, e que desde ese monasterio tamén se ve a propia centro penitenciario de Alhama. Entón estamos vendo como coordinarnos precisamente cas persoas que nos deixan estas pombas para facer un achegamento a ese centro penitenciario e facer tamén aí esta solta de pombas, e que en ese momento haya unha auténtica unidade de sentimentos e de desexos entre internos e cidadáns que non de vida nas cadeas, que se dé paso a conceder beneficios penitenciarios ás persoas máis enfermas, en definitiva que melloren as condiciones dos presos. Pero como non sabemos moi ben que día vamos a poder facer, pois xa vos informaremos a través dos medios habituales. Tamén agradecemos moito aos medios de comunicación que nos fan tanto ben publicitando os nosos actos como é o día de hoxe aquí presentes. Entón, se os compañeiros do club veñen aquí e abren as aulas, estas pombas van a sair hacia o Calvario. Libertades.